Vamos bebendo de Rosalía de Castro. Teño tres pitas blancas e un galo negro que han de poñer vos ovos andando o tempo. E hei de vender os caros polo xeneiro. E hei de xuntar os cartos para un mantelo. E hei no de levar postro no casamento. E hei... Pois mira, Marita, vai por un neto que entramentas non, non quitas eses cerellos. E as pitas van medrando co galo negro para poñer os ovos e todo aquero do xaneiro dos cartos e o casamento, miña prenda, daí arma, vamos bebendo.